Na Lomba xogábase un partidazo entre históricos, Arousa e Compostela, disputaron un encontro que acabou con empate, Gus, e que ademais ofrecimos aquí en directo a segunda parte íntegra, estivo emocionante. Cun ambiente, hai campos como este da Lomba que teñen un ambiente de segunda división B, máis cando vai o Compostela, cando o Compostela arrastra 100, 150 persoas, esta bancada na que nos estábamos absolutamente ateigada, e un partido que foi, bueno, pois moi bonito, parecía un partido de playoff, no que se adiantou o Arousa con ese gol, que en senón Javi Pazos leva 21 goles, o dianteiro do Arousa, despois apretou o Compostela, fixadevos ese remate de cabeza de Primo Pau, e esta dobre ocasión, primeiro Santi e despois Saro, clarísimas. E xa na segunda metade vai empatar o Compostela. Aí chega Mon dende o centro do campo, controla, remata cruzado, parecía que non ia demasiado forte ese tiro, pero non conseguiu reaccionar Lloves, e así puxo o empate do Compostela, un empate que vista a xornada é un resultado magnífico. Tamén tivo oportunidades o Arousa para levar o triunfo, quedamos con ese 1-1.